Falamos hoxe co alcalde do Concello da Baña, con José Antonio Pereira Gil, para coñecer un pouco máis tamén a actualidade do veciño Concello Barcalés, sobre todo despois do último pleno, non? Celebrado tamén este mesmo mes de agosto, onde se aprobaron pois unha serie de acordos importantes, especialmente fondos para gasto corrente, tamén a reforma das dependencias municipais, asuntos que imos a abordar enseguida con José Antonio Pereira Gil, a quen saudamos outro ao do fío telefónico. Hola, alcalde, moi bo día. Hola, moi bo día a todas e a todos. Bueno, que tal as cousas pola Baña? Como vai este verán? Bueno, pois está sendo un verán no tempo raro, como en todos os sitios. Políticamente, pois un verán tranquilo aquí no Concello da Baña. Sí, nada que ver co pasado, non? Sí, bueno, nada que ver co pasado. Co pasado un poquinho máis apurados, unha situación económica moi complicada. Foi un ano, bueno, este primeiro ano foi un ano difícil de afrontar por esa gran débeda económica que temos no Concello, pero que pouco a pouco pues vamos pues recompoñendo a situación a base de facer grandes recortes, pero recortes sin que os veciños o noten, por decir de alguma maneira, o sea, sin recortar en servicios sociais, sin recortar en servicios para os nosos veciños, pero sí facendo un control exhaustivo do gasto, estamos, bueno, pouco a pouco repoñéndonos desa situación tan caótica que tiñamos. A que sectores afecta máis ese recorte, sobre todo no tema de eventos culturais, non? Deportivos, quizáis, esos gastos que tiveron que suprimir, non? Bueno, afecta a todas as áreas, desde, como ti vendes, cultura, deporte, pasando por obras, por, bueno, pois, un pouquiño en todo, non? Estamos intentando, pois, en cada unha das áreas facer ese sobreesforzo para poder facer frente a todos esos gastos, ese máis de 1,5 millón que debíamos no Concello. Entón, pois, bueno, pois teñen que sufrir, digamos que todas as áreas de maneira igual. Sempre garantizando esos servicios mínimos e que intentando que, bueno, pues que os veciños que o noten o mínimo posible. Creo que conseguimos facer ese sobreesforzo, que os veciños pois non notaran que temos ese gran problema, ese burato económico que nos deixou o anterior grupo de goberno. E como está a situación agora? Fai pouco lle preguntábamos a súa compañera, non, do goberno do BNG, nos decía que claro, que a situación despois dun ano mellorou, pero que aínda quedaba bastante débeda que pagar, non? Estamos mellor, pero aínda queda, non? Sí, eu recoñezo que estamos nunha situación, pois, xa non é delicada, por decirlo de alguma maneira, non? Si conseguimos facer frente a maior parte, de feito, xa este ano arrancamos con un expediente extrajudicial de 800.000 euros, máis ou menos, que a día de hoxe, pois, non vamos decir o 100%, pero si temos prácticamente un 70 ou un 80% pagado, sin contar, que todo hai que decirlo, preto de 200 e pico mil euros que se gastaron en obras de, bueno, pues dudosa legalidade, posto que non hai nin expediente de ningún tipo, nin presupostos, nin proxectos, nin memoria de necesidade. Entonces estamos falando de algo máis de 200.000 euros que, bueno, pois o mellor non nos pertenece pagalos incluso, non? Xa nos pasou cando entráramos da outra vez, antes de que nos fixeran esa moción de censura, que, bueno, ao final demostrouse que non serviu para nada. Xa tiñamos un lote de facturas aí por 100.000 euros que ao final, pois, decidimos ir ao xulgado, e o xulgado dou-nos a razón, non tiñamos que pagalas, non? E agora, pois, encontrámonos con eses 200 e pico mil euros que bueno, de obras de dudosa legalidade, bueno, terán que justificalas, o anterior grupo de goberno nin siquiera facía unha memoria de necesidade, ningún contrato, ningún orzamento, era todo fai aquí, fai ali, evidentemente que nos, para pagar esas facturas, bueno, pues van a ter que justificarnos que se fixeron, que están ben feitas. E como se justificaba isto? Mediante que? Non, decreto de alcaldía. Decreto de alcaldía, iba a decir. En moitos casos, nin siquiera hai decreto de alcaldía, simplemente facturas que se presentan, moitas delas, pois, uns meses antes das eleccións municipais, bueno, traballos que no Concello, ti na túa casa, pois podes mandar facer o que queiras, non? Pero no Concello, na administración pública, hai unha serie de fases, de normas, para justificar un gasto. Ti non podes mandar botar hormigón ali diante daquela casa ou levantar un muro en un sitio sin unha memoria de necesidade, sin un informe técnico, sin varios orzamentos, escollendo a dedo a empresa. Entonces eso
roza a ilegalidade, estamos estudiando eses preto de 200 e pico mil euros, si facer o pago ou, bueno, esperar que as empresas o consideren e presenten a denuncia correspondente que justifiquen si é viable facer eses pagos ou non facelos. O sea, quere decir que cando menos, supostamente, rozaría esa ilegalidade, non? Digo, supostamente, porque sí. A ver, deberá ditaminar o xuiz, non? Pero efectivamente, suíces, podemos decir dudosamente porque non se cumpliu os requisitos mínimos que a Administración Pública ordena ou manda para poder facer este tipo de obras e contratacións. Bueno, pues nada, estaremos pendentes de que decisión toman. Depende do goberno, se vai adiante con isto? Sí, bueno, xa non é que dependa do goberno, é que realmente para facer eses pagos non temos recoñecidos aínda esa débeda porque realmente non está justificada. Entonces xa non é unha cousa de decir é un capricho do alcalde que non paga, non. O sistema de administración pública que non pode facer un pago se non hai un serie de pasos antes, non? O mesmo secretario interventor non te autoriza a facelo, terías que levantar o reparo correspondente e vai súa responsabilidade que levante ese reparo, neste caso o alcalde, pois facer os pagos. E ir en contra un pouco do ditamen do secretario. Para rematar con isto, pregunto, estos pagos é unha soa empresa? Non, son varias empresas, estamos falando mellor en torno a 5 ou 6 empresas distintas que bueno. Empresas de construcción públicas ou empresas normais, digamos? Bueno, son empresas desde empresa pequena a empresa mediana, non é que sea multinacionales, estamos falando de incluso alguna empresa local alguna outra empresa. E obras de que tipo, alcalde? Son todo tipo de, bueno, pois botar hormigón nun sitio, levantar un muro noutro, acondicionar unha pista, un camiño, bueno, cousas que en algún caso pois sí que se van a recoñecer porque están feitas, pero noutro caso, bueno, pois veremos o que realmente se corresponde, si se fai e si se paga, claro. Bueno, o último pleno acordou destinar 256.000 euros do Plan de Obras e Servizos post-Prus adicional a gasto corrente, porque, bueno, pues polo que estamos falando e levamos falando moito tempo, hai necesidade, non, de ter cash, vamos a decirlo así, non, para satisfacer tamén todas esas débedas pendentes. Chega esta cantidade de momento, alcalde? Bueno, realmente chega, pois non chega, pero tamén temos que ser conscientes de que temos que facer certas obras no noso concello que nos corren xa un pouquiño de prisa, non? Acondicionado de algunha carretera, como se mete neste plan, pois unha carretera en Corneira, ou como se mete unha adaptación das dependencias do concello, porque, bueno, temos unha serie de despachos en donde non se está cumplindo ca prevención de riesgos, porque, bueno, hai dúas personas e o despacho non cumple os metros que se require. Entonces, hai unha serie de cousas que non podemos deixar de facer, como decía anteriormente, e despois a necesidade imperiosa de, como ti ben dis, ter cash para poder definitivamente ao longo deste ano pois salir desta situación así un poquinho complicada que temos. Eu por aquí tamén unha información que facilitaba o propio Concello que na Casa do Concello que se vai crear un punto de atención cidadano na planta baixa habilitando, digamos, un mostrador, ¿no? No lugar que a día 2 están, por exemplo, os servizos sociais, que é moi importante, ¿no? Necesario e evitando un pouco ter que subir escaleiras e estas cosas, ¿no? Facilitar un pouco, digamos, os servizos e a propia xestión, ¿no? do Concello aos cidadáns. Sí, vemos aquí, bueno, pues o Concello da Baña para calquera gestión tes que subir as escaleiras hacia arriba, non é cómodo para os veciños, entonces, bueno, unha destas cousas aproveitando que temos esa necesidade imperiosa de reajustar algúns espacios, pois se consideramos esa posibilidade, non, de acondicionar na Escola de Música que temos ali varios despachos pois vacíos, acondicionar tres despachos para levar ali servicios sociais que sempre queda un pouco máis non vou decir escondido, pero un poquinho máis íntimo, non? Un servicios sociais que non teñas que entrar directamente ao Concello bueno, ben organizados, con uns despachos amplios, un sitio onde hai un ascensor, onde podes, bueno, pois a xente maior ou a non tan maior, pois ter unhas dependencias máis cómodas, non? E aproveitando eso, pois na planta baixa do Concello, facer, como ti ben dicías, pois un despacho con un mostrador para ter un primeiro filtro para todo ese veciño que veña, pois
presentar un registro, solicitar información, pois que lle digan, oye, pois tens que ir á primeira planta ou tens que ir á segunda, e non xa directamente ter que subir arriba, despois baixar abaixo, bueno, reorganizar un pouco a situación, no Concello, claro que era algo que facía moita falta. Bueno, moita falta, moitísimos anos sin reformar. Sobre isto, desde o Partido Popular suseriron o goberno que deberían ter presentado tamén ante a Dirección Xeral de Administración Local da Xunta de Galicia pois unha petición de subvención de remodelación de, bueno, pues, sedes municipais que din cobre o 100% dos investimentos. Sin embargo, o alcalde, José Antonio Pereira, respondeulle que bueno, que xa solicitaran tamén para outra obra, pero que ya denegaron. Bueno, isto non... susires que tal, pero despois resulta que che ven denegada, non ten moito sentido, non? Claro, que non ten moita lógica vir aos plenos e dicir cousas pois que ou que non son reales ou que crean certa dúbida, non? Nos este tipo de subvención é que solicitamos no 2023, en suño, unha subvención para facer unha modificación susto nas aulas de música para levarse a servicios sociais para ali. Será unha iniciativa que tiñamos xa o ano pasado, non? Aproveitábamos esa subvención, pero bueno, a realidade é que nos veu denegada por non acadar a puntuación mínima e as cousas son así. A veces estas tipo de subvencións que veñen da Xunta de Galicia non digo que as filtren, non, pero, bueno, pois os concellos resulta que acadan esa puntuación e outros concellos non acadan. Nos incluso presentamos un escrito para que nos explicaran por que non acabamos a subvención e simplemente danlle unha volta, dincho o número de puntos, pero non che din por que non justifican os motivos polos cales non che conceden a subvención. Claro, entonces ao final... E a mellor o Concello do Lao, sí, que do outro partido, non? Moitas delas van por esgotamento de orzamento. Sácanas ás 12 da mañán, como nos pasou este ano con unha que solicitamos para remodelar a aula de informática, presentámola ás 12:02 e vemos denegada porque, bueno, por falta de... Xa se esgotara o crédito. Efectivamente, dicindo... Que casualidade, non? Claro, efectivamente. Entonces, bueno, pois son subvencións que sí, que optamos a elas, pero que a verdad que este tipo de subvencións que veñen así da Xunta, que son un pouco dadas así daquela maneira, somos conscientes de que, bueno, de que non vamos ter moita sorte con elas. Solicitadas, sí, están solicitadas, pero bueno, ao final, se non nos conceden, pois temos que facer este tipo de reformas pois con gasto propio é o que nos queda. Alcalde da Baña, habrá xente que diga, bueno, isto tamén sucede ca Deputación, non? Que é gobernada por outro partido. Bueno, aí é moi discutible, porque a Diputación nunca saca subvencións por orden de entrega de documentación, sempre por criterios, por poboación, como é o POS, unha serie de datos, e aí fais unhas medias sempre por o mismo orden, non é por presentar antes ou presentar máis tarde, todos optan ao mesmo tipo de subvencións. Son maneiras distintas de gobernar, na Diputación, bueno, está aí o Partido Socialista e o BNG dirixíndoa, funciona desa maneira. Un concello da igual que nese concello gobernando, que, por exemplo, o POS vai sempre por criterios. Eso é o que debería de ser, non? Se cumples os criterios, pois tes máis subvención, dereito a máis, e se cumples os criterios máis simples, pois tes dereito a menos. Pero, bueno, é un pouco como se queira ver a cousa. É un asunto, unha guerra, diría eu, que saben de anos, non? E non se vai a cambiar agora. Máis cousas tamén, no último pleno aprobouse a adhesión do Concello da Baña ao Protocolo Xeral de Actuación Concellos Emprendedores do Busáins Galicia, un acordo entre Xunta e FEGAN para fomentar a implantación e fixación de empresas. Sí, bueno, nos optábamos a entrar, tiñamos pensado adherirnos a este tipo de convenio porque realmente, bueno, pues danos unha serie de ventaxas a hora de solicitar este tipo de subvencións, non? Que estábamos falando. Xa estar, digamos, que incluído neste proxecto ou xa che dá unha serie de puntuación por estar nesta adhesión, neste protocolo xeral de actuación da Xunta da FEGAN, e eso, bueno, pois permíteche optar pois a distintas subvencións, non? Por outra parte, incluso pois para a contratación de personal a través do APROL, desta subvención que dan directamente para bueno, pois contratar personal, se estás adherido a
a este convenio, as posibilidades de que che concedan non só unha persona, sino dúas, pois son moito maiores, non? Entón, todas estas cousas que impliquen, pois, poder optar a algo máis, pois, dende logo que vamos a tratar de adherirnos. Despois, pois é un convenio en donde, ao final, pois é positivo para todos, non? Porque o que se trata é de favorecer aos emprendedores no Concello, non? De rebaixar unha serie de impostos para aquelas empresas que generen máis de un certo número de traballadores, empezando pois por 10 traballadores hasta 20 máis ou menos, e según pois o número de traballadores que genere esa empresa, pois faiselle unha condonación pois en distintos impostos, non? Pois estamos aí traballando para que por fin nos den esa concesión dese polígono industrial que temos aquí na Baña. Entón, pois, de cara a un futuro a poder ter eso zanxado dunha vez e poder dispoñer dese suelo industrial, pois tamén é beneficioso para que as empresas que se queran establecer no noso Concello ter esa serie de bonificacións en distintos impostos. En que fase está o tema do polígono? Do parque? Pois eu quero ser optimista, estamos pendentes da última resolución. Alá polo 21, cando nos fixeron aquela moción de censura, deixáramos prácticamente todo presentado, pero chegara un novo requerimento pedindo nova documentación, non se enviou. O anterior grupo de goberno pois decidiu, non sei moi ben por qué, tiña isto apartado a un lado. Nos retomamos de novo o tema, mandamos esa documentación e estamos pendientes de que nos den esa autorización de carácter definitiva, non? Conto que antes de que acabe o ano teremos esa resolución definitiva e despois o que nos toque, pois buscar financiación para levar a cabo, pois, polo menos unha das fases dese polígono industrial e ter, pois, ese suelo industrial. Hai que ser realistas, non aspiramos a que se monte grandes empresas, porque iso é complicado, pero sí a poder ter esos espacios para que calquer veciño ou persona de fora que queira pois montar o seu pequeno taller, a súa pequena almacén, a súa pequena empresa, pois que teña un sitio no Concello da Baña que poda ubicarse. Que poda ubicarse, non? Que non teña que ir nin a outros lugares, nin ter que, non sei, pois sobrevivir, non, alugaos ou de mala maneira, non? Nun baixo e cosas así. Outra cuestión, o tema de suprimir un pouco a financiación dese servizo de transporte en taxi, non? Aos institutos de Santa Coma e Negreira, que está levantando algo de polémica, non? Por parte da xente que pasa que agora o Concello xa non vai a financiar este servizo. Como van a facer e a que obedece todo isto? Contenos. Eu creo que en primeiro lugar hai que deixar aí enriba da mesa que é unha decisión que toma a Concellería que leva a Educación, neste caso a leva o Bloque, non? A miña compañera Mónica. Deciden facer unha especie de recorte neste servicio, ou un copago, ou chámaselle como se queira, algo que, pois, desde o Partido Socialista non compartimos ao 100%. Eu creo que hai servicios que teñen que seguir considerándose en que sean deficitarios, porque así debería de ser, pero, é unha decisión que toman, que a levan adiante, están traballando na maneira de facer ese copago. De que dese copago, non? De que, por lo que nos explicou aquí tamén, que pois aquelas familias con menor recurso teñan, digamos, que maior financiación, non? Para este servizo, e aquelas que a mellor teñen máis recursos, non? Pois que tamén se lles axude, pero non tanto, non? Como aos outros, non sei. Algo así nos decía, non? Que eso vai en función dos ingresos da unidade familiar, claro. Sí, supoño que levarán un sistema de renta, non sei, per cápita ou algo nesa línea, e aquelas familias que teñan maiores ingresos pois terán que facer un copago superior, e as que teñan menores ingresos pois pagarán menos. O que está claro é que se algunha familia non ten capacidade de facer pago, sempre vai estar o Concello aí pois respaldando a través de esas emergencias sociais que temos capacidade de facer frente, como se fixo a toda agora, non? Si é certo que é un servicio que lle consume unha cantidad considerable. Falaba de 25.000 euros ao ano, sin contar o transporte propio, digamos, non? Nin o persoal. Sí, debe rondar os peto de 30.000 euros. Caramba, non é pouco, pero é un servizo, claro, que se ofrece á ciudadanía, que tamén é bo, non? Por outra banda. Servicios, efectivamente, non deberíamos de ir cara atrás, non? Sino ao contrario. Pero tomas esa decisión desde esa Concellería, adiante, esa é unha cousa que gestionan eles. Isto non vai a ser a ningún desacordo así entre socios, pregunto.
No, vamos a ver, nos respetamos, estamos co-gobernando, eles levan unhas áreas e nos levamos outras. Para que as cousas funcionen e se leven ben, pois cada un ten que respetar, evidentemente, as decisións que toma o outro grupo, non? Neste caso, pois, levan esta línea, bueno, pois é unha línea que eles queren tomar, que non a compartimos ao 100%. Non están, sí, de acordo totalmente, pero bueno. Que apoyamos, temos que apoyala, nos estamos aquí co-gobernando, é un apoio mutua, é certo que temos, bueno, pues como neste caso, algunhas discrepancias, pero bueno, son maneiras distintas de ver a política e ten que ser así, cada grupo, se tuéramos as mesmas ideas, solamente habría un grupo político, non? Entón, bueno, neste caso non sei se é unha decisión acertada ou non acertada, pero é unha decisión que toman e que levan para diante, bueno, pois, xa digo, non sei, ainda que non estamos ao 100% de acordo con ese sistema, pero evidentemente que como grupo de goberno, bueno, pues vamos a apoyarles nas iniciativas que consideren, porque debe de ser así, temos que traballar en equipo, temos que compaginarnos, e ainda que algunhas cousas pois non nos gusten ao 100%, evidentemente que bueno, que son respetables. Supoño, alcalde da Baña, que a inversa sucederá o mesmo, non? Que a mellor non estén de acordo tamén no Benega con algunhas decisións do PSOE, pero bueno, respétanas. Para ir rematando, que obras, que proxectos teñen en marcha ou próximamente se van a executar no Concello da Baña? Bueno, en canto a obras, ahora temos esa carretera de Lañas que está, penso que este mes de agosto quedará rematada esa primeira fase, unha das obras que, bueno, levábamos esperando moitísimo tempo, que estuvo aí tamén congelada durante moitos anos, e agora conseguimos sacala pa diante, xa están nas obras, penso que esta semana o mellor xa se bota incluso o aglomerado, e despois, bueno, pois temos esa licitacións feitas desa mellora do entorno do adro de Ciopans, un tramo de carretera en Troitosende hasta o límite co outro concello, non? Son dúas obras que bueno, pues son moi necesarias, están aí, quedan en exposición pública, teñen 20 días para bueno, as empresas que queiran participar na licitación, presentar a documentación necesaria, e a idea é, bueno, pues antes de que remate o bo tempo verano, pues telas feitas. Temos algunha máis aínda pendientes, son as obras pequeniñas, pero bueno, están en proceso de sacar a licitar, e mentras non se liciten, pois seguiremos aí esperando un poquinho. Finalmente queremos preguntarlle tamén polo Trail da Baña, que ten data domingo 6 de outubro. Ademais, este ano será unha proba punto abre do circuito Galicia Trail Running Series da Federación Galega de Atletismo. De feito, xa está aberta a inscripción, xa todo o mundo se pode anotar para esa gran cita do Trail da Baña, que ademais de trail tamén ten unha parte que é unha andaina. Sí, xa temos como 20 días cita para este trail, que será o domingo 6 de outubro, como novedade que, bueno, pois esa primeira carreira pois vai ser proba puntuable para o circuito de Galicia Trail Running Series, bueno, estamos moi ilusionados, o ano pasado conseguimos unha participación de cerca de 300 bueno, pois corredores e corredoras, queremos, bueno, pues este ano intentar superar ese número de casi 300, non chegar a eles e pasalos. Unha proba, bueno, pois que combina moito carreira con naturaleza. Nós temos uns paisaxes excepcionais para facer este tipo de carreiras, non? Con montes, con saltos de agua, con pendentes. Creo que vai ser unha proba, como os outros anos, moi divertida, por un lado, porque tamén hai esa andaina, non? Donde, pois, calquera que non tiña esas condicións físicas desta xente que fai eses 28 kilómetros dunha tacada, pero temos esa andaina de 8 kilómetros que calquer veciño da zona, daqui da Baña, de concellos limítrofes, pois pode apuntarse e aproveitar para bueno, deleitarse dos paisaxes que temos no noso concello. Dende logo que sí, un dos eventos máis importantes, non, que ten a Baña a nivel deportivo, e que cada ano suma novos adetas e que, bueno, exporta un pouco tamén esa imaxe, non, da natureza, da riqueza, non, natural que ten o concello da Baña. Falando de deporte, tamén lle quero preguntar unha cousiña, porque nas últimas horas coñecíamos que tamén se vai a crear un equipo de fútbol feminino na Baña, non? Isto é unha moi boa nova, alcalde. Sí, está aí a SD que bueno, conseguiu
facer ese equipo femenino, todo que sea promocionar o deporte é bo para os veciños, para o concello, e bueno, estamos aí a ver si este ano esta nova categoría pois se impulsa un poquinho máis a xente a participar, no? Nos temos unhas moi boas instalacións e é certo que temos pouco deportista, por decir de alguma maneira, non? E bueno, pois desde a SD, desde o Concello estamos tratando de que esta familia da SD pois medre pouco a pouco, non? Desta volta, aparte dos nenos, pois aparece este equipo femenino e deseamos de toda a sorte do mundo e todos os logros que se podan conseguir. Moi ben, José Antonio Pereira Gil, alcalde do Concello da Baña, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Por certo, vamos a preguntar, hoxe onde pensa ir de festas, a Mamede de Monte ou a Suevos? Porque están as dúas parroquias de festa, non sei se se vai a dividir. Sí, a veces nestes días tan sustos é complicado participar en todas. E mira que eu teño que dicilo, festeiro, e por que non dicilo tamén bailador, non? Gústame, pero a veces é complicado compaxinar. Trataremos en Suevos estuvemos onte, e a ver se podemos ir a esa Mamede. Moi ben, pois nada, bo verán, grazas por atendernos e ata unha vindeira ocasión. Moitas gracias a vos, un saludo a todas e a todos.